A directora xeral de Xuventude, Lara Meneses, visitou esta mañá o espazo Xove de Noia para coñecer de primeira man as melloras realizadas nas instalacións, un dos centros máis activos da comunidade. A directora xeral de Xuventude achegouse esta mañá ao espazo Xove de Noia, un centro que forma parte da rede de espazos dependentes da Xunta de Galicia, pensados como lugares de encontro, lecer e participación para a mocidade. Un espazo, a verdade, que está moi ben, que ademais ten moitísima afluencia de mozos e mozas polas tardes, non? Especialmente os verres, que veñen aquí pois, a pasar o rato entre eles, cos seus amigos, nun espazo no que ademais nos comentan que se sinten moi cómodos, que chegan por aquí e descálzanse, están como na súa casa, literalmente. Durante a visita, Lara Meneses coñeceu as melloras levadas a cabo nos últimos meses, tanto a nivel de instalacións como de novo material que permite ampliar os usos do espazo. Unha aposta por facer destes centros lugares máis versátiles e adaptados ás necesidades dos mozos e das mozas. Un pouco o motivo polo que estamos hoxe aquí para ver, pois para coñecer, non, para ver como se atopa o espazo Xove, porque tamén no pasado mes de decembro tivemos, fíxose unha limpeza ao teito do espazo e tamén se aproveitou para pintar diferentes estancias deste espazo Xove. Por lo tanto, pois estamos hoxe aquí revisando que todo está ben, que está adecuado para a nosa mocidade, que é un orgullo non velas pois aquí disfrutar, pasar o seu tempo libre. O espazo Xove de Noia é un dos máis activos de Galicia, cunha alta afluencia de usuarios, especialmente durante as fins de semana. Dende a Xunta destacan a importancia destes centros como puntos de referencia para a mocidade. Dende a Xunta de Galicia pois traballamos para que eles estén ben, para facer programas que eles se sintan a gustos, para que se presenten, e estes espazos precisamente tamén facilitan a todos estes mozos e mozas a información de todos os programas que dende a Xunta de Galicia se fan para eles. A directora xeral lembrou ademais que o uso destes espazos é libre e gratuito, tanto para actividades de lecer como para informarse sobre os programas da Consellería ou realizar diversas xestións.